Arrima tiña unha pena, puxome a considerar os traballiños que pasan os mariñeiros no mare. E velo aí vai, e velo aí ven, un pai de familia, muller non a ten, muller non a ten. Ai, ayer cantaba. Alo vai o geiteiro por detrás do pinar. Alo vai do geiteiro e deixalo pasar. A cabeza non para, Ayer dixeron de outra maneira. A cabeza non para. A cabeza non para. Quen matou a este hombre? Que me lo papo. Non sei como lle chamarán a nena. Por exemplo, para as camelias? Para as camelias todo o ano se poden coller e podar, diz que se poda no mes de agosto, non sei se é verdade, podalas, plantalas. Podalas, mira, ali xunto onde estaba o policlínico, sabías que había unhas, por ali arriba, unhas camelias pola acera? Sí, sí. E todo Dios, ela sempre estaba mal. Así que calquera hora se Sí, pode sí, que é certo. Bueno, e quenes son os teus veciños? Bermúdez? Bermúdez, as Mañosas e os Casales. Os Casales, tócate. Bueno, que lle contarías a Carliña cando sexa maior? Que teña moito sentidiño, e que cando lle pidan que lle diga equivocaste de número, é na outra porta. Chama no outro lado, aquí non hai tutía. E todo Dios dice que teñen que andar preparadas todas por culpa das enfermedades. E unha muller ten un preservativo, para que? Para poñerlo a él. Hai preservativo de muller. E que fai? Onde o mete? O metes na vagina, no coño, no chichi. Xa, pero se vai torto a gaita. No, é máis ancho. Máis ancho. Por exemplo, así, e queda como un colador. Sí, e despois as lesbianas, por exemplo, parecerache de broma, pero co plástico este de envolver os alimentos, chámase film. Film, chámase plástico. Plástico film. No, bueno, finiño ese, sí. Eu pensei que dicías como O guantes tamén, guantes para os dedos. Porque que lle pode pasar a dúas lesbianas? Livianas. Pois poden coller unha enfermedade tamén. Ou poden ter un esguince no dedo, non? Hai para meter o dedo. Como? Ou como? Como? Como dis? Co dedo, dis ti? Sí. É que hai moitos que se masturban. Onde vais? A señora nunha maila volvín. E falaba por a radio e dicía, non é vergonza ninguna. Si non tes mozo, podes masturbar ti como ti queiras, facelo da tua maneira. Si, mira ti, oye, como se les haxe. Sí. Pero hai moita xente, tamén teño oído, poñe un guante nun dedo e con ese dedo remexan as papas. Papas en quente? Bodas e papas, non. Papas e bodas en quente. Bueno, dalle un bico a todos os de penitencia. Aquí. Espera. Ai, vou pescozo. Ai, xa que non puña tes hasta a tisiño, Bueno. Rayo, que cantidad que lle botaches. Non me extraña. Chao. Chao.